Boa tarde a todos e a todas. Bueno, no pasado pleno temos oportunidade de deixar claro, nitidamente clara, a situación do sector de investigación en Galicia. Despois de 5 anos de goberno en Galicia do Partido Popular, estamos xa, de maneira moi clara, a cola de Europa en investimento en I+D+I, con un 0,87% do noso PIB investido nesta materia. Estamos a cola do Estado, de toda Europa, en gasto por habitante en I+D+I, que é un dato, digamos, máis que evidencia esta situación dunha maneira máis clara. E estamos a cola de toda Europa, tamén, no que é as políticas de desenvolvemento en investigación. Temos preto de 1000 investigadores menos que no ano 2010. En apenas 4 anos, 1000 investigadores que desaparecen do noso sistema universitario. E hai unha reducción alarmante no número de teses doutorais publicadas, nos programas de doutoramento, nas publicacións científicas, etc. etc. E as consecuencias, que xa son dramáticas para a economía galega e para o emprego, se concretan en 5.800 empresas do sector tecnolóxico que teñen desaparecido en Galicia dende o ano 2008. A política deste goberno en materia de fomento da investigación é un fracaso sen paliativos e así o corroboran todos os datos e todas as fontes. Deso falamos de xeito abundante no pasado pleno. Unha política investigadora que se resume simplemente na creación dunha Axencia Galega de Investigación e na creación do Observatorio da Innovación de Galicia, organismos que non cumpren ninguna das súas funcións e evidentemente desatenden unha das súas principais obrigas legais, que son a elaboración de informes, un informe anual sobre a situación de investigación en Galicia. Non sabemos onde están esos informes. Como se pode cuestionar os datos da oposición cando o goberno non cumple coa súa obriga? Polo tanto, creo que este goberno non ten máis remedio que cesar de maneira fulminante o director da Axencia Galega de Innovación ou asumir directamente o conselleiro a súa responsabilidade. O goberno está a desmantelar de maneira evidente o sector da investigación universitaria. Pero non só o dice Alternativa Galega de Esquerda. O novo reitor da Universidade de Santiago de Compostela, o señor Juan Viaño, elexido o mes pasado, fixe un análise contundente e vou a ler citas textuais das súas crúas declaración. Primeiro, a docencia e a investigación están en precario e está en risco a transmisión do coñecemento en Galicia. Segundo, o plan de financiamento ten mermado en 50 millóns de euros nos últimos 10 anos e temos impagos na Universidade de Santiago de Compostela por valor de máis de 15 millóns de euros. Terceiro, como consecuencia dos recortes se teñen interrumpido investigacións en áreas que afectan a sociedade relacionados con avances sociais e a sanidade. Insisto, son as declaracións do novo rector da Universidade de Compostela. Tamén se van a cuestionar estos datos. O investimento público en I+D+I se ten desplomado sen paliativos nestes cinco anos. Esa é a realidade. A pesar deso, o conselleiro leva meses publicitando a bombo e platillo a nova estrategia europea RIS3 que se desenvolverá entre os anos 2014 e 2020, pero o certo é que despois de 5 anos de goberno do Partido Popular non teñen realizado nada de nada nesta materia. Se delega todo nos fondos europeos e se falaba na pasada sesión parlamentaria dun futuro investimento de 1.200 millóns de euros para o fomento da investigación nas empresas. E este efeito, a Alternativa Galega de Esquerda non fai máis que inquedarnos. Se pensamos que dos máis de 20.000 millóns de euros que recibiu Galicia dende o ano 1986 en axudas europeas, temos que, aludo resultados, darnos conta de que non teñen colaborado precisamente na mellora do noso tecido productivo. Só no ano 2013, por poñer un exemplo, se recibiron 18 millóns de euros de fondos europeos para desmantelar a nosa flota pesqueira. O sector do naval, en zonas como Ferrol e Vigo, perderon 50.000 empregos dende a entrada do noso país na Unión Europea, perdéndose ademais tecnoloxía punteira, como foi o caso da venda ou regalo de barreras a precio de saldo. As axudas da PAC, por exemplo, levan a ruína ao noso sector agrogandeiro. Polo tanto,
tirar por la borra os nosos sectores estratégicos. E esa é a visión eurocéntrica deste goberno, co que vostedes defenden que se este a condenar os países da periferia europea a ser economías dependentes, estados basados, proveedores de mando de obra barata en materias primas, exactamente igual que as colonias do século XIX. Ese é o seu modelo de innovación para Galicia. Por contra, o que de verdade precisa o noso país son políticas propias en materia de investigación. Precisa do impulso público, en I+D+I, se se quere ter un horizonte de futuro viable como país. E para iso temos que superar o marco defendido por vostedes que eufemísticamente chaman sociedade do coñecemento e que non é outra cousa que poñer o coñecemento ao servicio dos mercados en función da rentabilidade económica do coñecemento creado. Ese é o paradigma centrado nunha investigación puramente especulativa. Vostedes están a aplicar o seu modelo de financiamento público-privado xa experimentado na sanidade e tamén na educación que consiste en potenciar aqueles centros e proxectos de investigación que contan con recursos privados. De tal xeito que se unha empresa pon un euro nun proxecto de investigación, a administración pon 5, pero os beneficios se van para esa empresa privadas. Estes son os programas de desenvolvemento precomercial dos resultados de investigación, coñecidos como PRIS, que os Sergas está empregando para cofinanciar proxectos de investigación sobre, por exemplo, terapias para o tratamento do ictus. Se especula coa enfermedade, pero só coa enfermedade rentable. E se non hai demanda, se pecha o grifo. O explicaba perfectamente o catedrático de filosofía na Complutense de Madrid, o profesor Fernández Liria. Ele explicaba nunha conferencia e se lamentaba da ausencia de recursos públicos para investigación en materia de ética, racionalidade ou hermenéutica nas facultades de filosofía. E se amosaba absolutamente indignado dos fondos públicos recibidos pola Facultade de Farmacia para un proxecto de investigación para a fabricación de crema blanqueante xenital. Sí, ao parecer hai moita demanda no mercado, especialmente na industria pornográfica, onde este tipo de crema blanqueante ten moitísima demanda, e unha industria onde a estética, non precisamente a estética filosófica, ten moitísima importancia. Eso é o que acontece cando sometemos a investigación aos criterios do mercado. É probable que as cremas blanqueantes sanitais teñan moitísima importancia, pero a filosofía, como vence o saber da nosa civilización, é tamén moi importante e, polo tanto, non pode estar sometida a criterios de mercado. Vostedes queren convertir o que chaman sociedade do coñecemento na sociedade da ignorancia. Por iso, a obriga deste goberno é garantir un financiamento suficiente para a investigación, con recursos públicos, e por iso sustanciamos a nosa interpelación na moción que presentamos hoxe. Nesa moción exiximos e pedimos que se establezca un fondo extraordinario para o exercicio 2014, non para rescatar as autoestradas, non para ampliar a AP9, si para rescatar aos centros, e por non decir milleiros de mozas e mozas, investigadores e investigadoras que teñen que marchar do país por non ter un futuro onde desenvolver o seu traballo en Galicia. En segundo lugar, pedimos que se cree un programa estratégico de fomento de actividade investigadora en contacto con todos os agentes implicados. Non podemos asumir que se é o goberno que diseña a política en materia de investigación sin contar co personal implicado nesta tarefa. E en terceiro lugar, exiximos proceder a unha nova avaliación dos grupos e proxectos que se presentaron á convocatoria deste curso 2013 nas axudas convocadas pola Xunta de Galicia. Unhas axudas que deixaron fora a máis de 50 grupos de investigación, moitos deles punteiros en Galicia, e que non terán oportunidade de futuro se quedan fora do circuito de investigación tal e como pretende o goberno galego. Son tres propostas moi concretas e que esperemos que sean asumidas. Máis nada, moi nada.